Seguindo pola mesma liña, Ribeira prepara máis programación para ter así un Nadal cargado de actividades para todos os públicos, con espectáculos, música e diversión nas rúas e nas parroquias do municipio. Ribeira entra con forza na época máis máxica do ano, cunha programación de Nadal que combina diversión, cultura e tradición para todos os públicos. Preto de 30 actividades conforman o cartel deseñado pola Concellería de Cultura, en colaboración con outras áreas municipais e co tecido asociativo. Ribeira se mete xa de cheo nesta época navideña. É unha programación que está enfocada a todos os públicos, pero fundamentalmente ao público infantil e ás familias. Vamos a ter un montón de espectáculos, ao redor de 30 espectáculos na que o auditorio vai a ser o epicentro cultural de Ribeira. O novo auditorio municipal será o epicentro cultural, coa celebración de espectáculos infantís de maxia, monicreques e música gratuitos dende o 22 de decembro. Compañías como Teatro Gazafellos, Gramola Gominola, Pablo Díaz ou Mago Paco animarán as vacacións escolares, mentres que outros eventos como o musical do Grinch ou o ballet El Lago de los Cisnes serán de billeteira. No centro da cidade, o recuncho de Nadal na Praza da Porta do Sol contará coa Palpador, Papá Noel e o Carteiro Real, co acto de apertura o martes 23 de decembro cos bolechas. Ademais, o Expreso de Oriente percorrerá o núcleo urbano nos días 24, 27 e 31 de decembro. No centro de Ribeira contaremos co tradicional recuncho de Nadal que se poñerá na Porta do Sol. A apertura será o martes 23 e teremos a visita especial dos bolechas en horarios que serían o día 24, 27 e 31 de decembro e 3 de xaneiro de 12 a 1:30 e de 5 a 7. Tamén o 26, o 29 e 30 de decembro e 2 de xaneiro de 5 a 7 e o 5 de xaneiro de 12 da mañán a 1:30, vale? Dos días 25 e 1 de xaneiro estará pechado, como ven sendo habitual. Este ano tamén contaremos co Expreso do Oriente, vale, que recorrerá as rúas de Ribeira. O Belén Vivinte instalarase na Praza do Concello o 5 de xaneiro, mesma data na que as súas majestades os Reis Magos visitarán as parroquias a bordo dun autobús histórico para rematar co tradicional desfile inclusivo pola cidade ás 6 da tarde. O Nadal tamén chegará a todas as parroquias con hinchables, obradoiros, sesións disco e a visita do Carteiro Real. Entre o 22 de decembro e o 3 de xaneiro, as diferentes parroquias acollerán estas actividades. Tamén teremos moito protagonismo para as parroquias. As parroquias vai a chegar tamén o Nadal nunha programación específica que temos de Nadal nas parroquias. Visitarán tamén os Reyes Magos, en primeiro lugar, as parroquias pola mañán e despois teremos a tradicional cabalgata pola tarde, ás 6 da tarde do día 5. A música tamén chegará ás rúas, coas actuacións de Claxon e Fanfarria Furruxa, e coa noite vella na carpa de Bandourrío, onde Planet Disco Móvil animará a noite do 31 de decembro. Contaremos, como non, para a xente xoven e non tan xoven a festa de Noite Vella, porque habrá unha sesión musical cunha carpa a cargo de Planet Disco Móvil, estará na zona de Bandourrío a partir da 1 da mañán. Tamén a asociación Alfalla, este ano, como ven sendo tradicional e forma parte xa da programación de Nadal, fará o tradicional Belén Vivinte, que será na Plaza do Concello. Outras propostas culturais inclúen a exposición Vestis de Pilar Ajeitos no Centro Cultural Lustres Rivas e o Peque Nadal, o 27 de decembro, con Danzando coas Estacións. Con esta programación, Ribeira convértese nun destino de Nadal aberto, inclusivo e cargado de cultura e entretemento para toda a familia.